Hoxe imos xogar con globos de auga e, concretamente, o xogo chamado Paso Atrás. Queres saber como se xoga? Pois, estate atento ao seguinte vídeo. Hoxe toca xogar a un xogo de auga, mais neste xogo non tes que estar metida na auga, pero sí que te vas a mollar e refrescar. O xogo durará un tempo indefinido. Dependerá das destrezas de todos e todas as participantes. Para xogar preciso ter posto o bañador, un globo de auga por parella e roupa de muda. No xogo elimínase a alguén. Si, é un xogo de destreza. A aquelas parellas que o globo lles estoupe estarán eliminadas ata outra nova quenda. E como se xoga? Imos describir os pasos a seguir para poder xogar ao xogo de Paso Atrás. Paso 1. Formamos parellas. Os participantes teñen que ser números pares, porque xogan por parellas. Cada membro debe colocarse un en fronte do outro, con medio metro de distancia. Paso 2. Collemos o globo. Todos os membros da parella que estean do mesmo lado collen un globo de auga. Paso 3. Paso o globo. O que ten o globo debe pasar o globo ao outro membro da parella. Todos deben facelo cando mande o director do xogo. Paso 4. Paso atrás. Cando o director dá esta orde, o membro da parella que ten o globo ten que dar un paso atrás. É moi importante que o director do xogo olle que todos e todas dean un paso semellante, de tal forma que as parellas estean á mesma distancia unhas das outras. Paso 5. Outra vez. A partires de aquí, o director pode repetir estas dúas accións as veces que queira e na orden que queira. Se o globo estoupa, canto máis lonxe están os membros da parella, máis difícil é o xogo. Se o globo estoupa, quedan eliminados. Paso 6. Rematamos. O xogo remata cando soamente queda unha parella
que será a gañadora, mais esta xogará ata que o globo tamén lle estoupe. Listo, e agora a xogar! Máis xogos en profiaracelis.com. Graciñas!